A regata Frinsa cumpre as súas bodas de prata cunha proba chea de talento na que participarán 40 embarcacións. Os catamaráns acompañarán aos regatistas pola ría de Arousa. O Club Náutico de Ribeira homenaxea mañá sábado ao seu presidente de honra, Ramiro Carregal Rei, na regata Frinsa, que realizará un trazado costeiro polo interior da ría de Arousa. A esta recoñecida cita belística sumáronse 40 embarcacións, as mellores unidades da flota das Rías Baixas e as súas comarcas, con nomes tan relevantes como o Corsario Zunder do Club de Iates de Vilagarcía, o Siradella do Real de Portosín, o Bontrés do Club Náutico Punta Lagoa, Vicente Campión do Gran Trofeo Faro de Corrubedo, o Camping Ría de Arousa do Club Náutico Arousa Norte, o Moucho do Club Anfitrión de Ribeira, entre outros moitos veleiros, entre os que tamén destaca o mítico Arousa 6 de José Luis Torres Colomer, o presidente do Náutico ribeirense. A regata realizará un percorrido costeiro que roldará as 8 ou 12 millas pola ría de Arousa, aínda que a ruta final se elixirá entre a vintena de que figuran nas instruccións de regata e que será definida no último momento, xa que depende das condicións meteorolóxicas que haxa antes da proba. A saída está programada ás 12 do mediodía, sendo a límite ás 3:30. Os veleiros serán clasificados na súa categoría natural de regata, cruceiro, regata e cruceiro para facer unha competición máis igualada. Ademais, o catamarán sairá á 1 da tarde. A entrega de premios celebrarase ao termo da regata. Peperetes Nortemar, Orión e Bacor venceron na anterior edición da regata Frinsa, sexta que intentarán repetir mañá ao medirse a embarcacións de gran renome de Galicia.